En la cadena SER, Elecciones Municipales 2015. Seguimos na ventana de Ourense, son as 7:22 da tarde. Arrancamos aquí o noso terceiro programa especial coas formacións con representación municipal en colaboración co Polígono Virtual de Galicia. Moi boa tarde, Xosé González. Boa tarde a todos. Hoxe acompáñanos o candidato do Partido Popular á alcaldía e o número 3 da súa candidatura, Jesús Vázquez e Francisco González. Moi boa tarde. Moi boa tarde. Como sempre, do Centro Comercial Alberto Ourense Centro, don Luis Rivero. Moi boa tarde. Boa tarde. Don Alberto González, gerente da Plaza de Abastos de Ourense. Moi boa tarde. Boa tarde. Doña Lucía Moreda, da Asociación de Empresarios Agaeca. Moi boa tarde. Boa tarde. Pois, sen máis, Xosé, ti mandas? Para nada, mandan eles. Entón xa sabemos un pouquiño como foi co resto de convidados no resto dos programas, xa sodes expertos. Empeza unha pequena rolda de preguntas ao candidato e logo nesa segunda fase do programa teríamos un pequeno debate a modo constructivo e amigable, donde falaremos de máis cousas de interese para a cidadanía e para o colectivo de comercio. Así que empezade por onde bordexades. Bueno, pois creo que me toca empezar a min. Entonces queríamos preguntar, nos levamos loitando porque veña ese 1,5% cultural para ese arreglo da Praza de Abastos que é tan necesario, pero queríamos saber, no caso de que non se pudera conseguir ese 1,5% cultural, se dende o Partido Popular hai un plan B, teñen pensado invertir de igual modo na praza aínda que non cheguen eses cuartos. Cal é un pouco a idea que teñen nese tema? Ben, nestes contactos que levamos mantido con todos vostedes, ca asociación tamén, ca directiva da Praza de Abastos Central, somos coñecedores da importancia de levar a cabo ese proxecto e en todo momento nos pusemos a disposición, como ben vostedes sabe, para poder acadar ese 1,5%. Sí que é certo que estamos nuns momentos moi restrictivos, así non lo fixeron saber por parte tamén do Ministerio de Fomento, pero en todo caso todavía queda un camiño pequeno por percorrer para ver se é posible esa realidade e o mellor pode ser posible captar ese 1,5% cultural atendendo as necesidades de Ourense. En todo caso, adquirimos un compromiso tamén ca ministra de Fomento nunha entrevista que tiven con ela, coincidindo nunha viaxe a Santiago e máis co presidente onde estaba o Conselleiro de Industria, e asumimos tamén a posibilidade que en todo caso puderamos levar a cabo a través de distintas fases e sempre en colaboración co propio organismo da Praza de Abastos para coñecer as súas necesidades e de maneira que non pudera pasar o que pasou precisamente na Praza de Abastos da Ponte, ¿no? Pois poder levar a cabo esa reforma integral do que é o edificio principal, ese edificio modernista, así como do seu entorno, tendo en conta sempre a colaboración e poñéndonos a disposición. Seguinte. Sí. A Gaeca gustaría saber si dentro das súas propostas para fomentar o emprego e como axuda ao emprendemento contemplan a creación dun punto de asesoramento en orientación de actividades para emprendedores. Sí, de feito levamos en emprendemento son moitas as medidas que levamos, pois é unha das cuestións básicas neste caso que é a xeración de emprego, neste caso de autoemprego. Entendemos que tamén a orientación é básica tanto para rapaces de formación profesional como de universidade, onde é necesario manter ese contacto tamén. Temos que ter en conta que a universidade é un órgano independente autónomo, polo tanto é necesario manter e obter sinerxias, non? Sí que levamos tanto nun plan de emprendemento como un plan de emprego, e dentro desas medidas está precisamente a creación dun punto de orientación, asesoramento e incluso a preparación de espazos de coworking tamén dentro do ámbito cultural, aínda que non só do ámbito cultural, sempre onde podamos en colaboración cas outros organismos, institucións, colexios, facultades tamén para manter esa actividade e poder darlle continuidade a esa orientación de maneira que non se produza nun momento exacto e que parece que aí acabe o compromiso con ese socio e con ese rapaz ou rapaza que está buscando a súa inserción laboral ou a posta en marcha, ¿no? Pero sí que forma unha das medidas punteiras nese sentido. Bien, Jesús, buenas tardes, soy Luis Rivera. Mira, a mí lo único, quería hacerte una pregunta, teniendo en cuenta el ejemplo más próximo que es la provincia de La Coruña, ¿cuáles van a ser los criterios a seguir frente a la implantación de las grandes superficies en caso de que lleguen comerciales en la ciudad? Pois de unha maneira moi clara e concisa. Estamos nun tempo difícil tamén para o comercio que leva sufrido moitísimo a crise. Dubido que haya moitas propostas, pero en todo caso é un paso firme e decidido. Eu que non creo nun modelo de réplicas de modelos. Creo que aquí
aquí en Ourense existe un bo comercio. O noso punto principal é apoiar o comercio de cercanía, o comercio de barrio, o comercio de proximidade, tendo en conta que xa existe un centro comercial e, dende logo, ao noso punto de vista non son as duplicidades. Temos un modelo tamén nunha cidade de Galicia onde se produceron non só 2 e 3 repeticións, sino incluso varias, o cual provocou, por un lado, a pérdida de encanto da zona centro, refírome a Praza de Lugo, Reo, a Real, etcétera, porque nese momento hubo un abandono de espazos a favor dun centro comercial, provocando incluso o sentido inverso do que era a proposta, non? Non sei se me expliquei con total claridade e rotundamente. Creo que non se pode repetir nunha cidade de 108.000 habitantes, independentemente que temos unha área de influencia moi grande, o mesmo modelo en todos os sitios. Provocaría o peche de un para aperturar outro e moitas veces incluso a falta de ilusión, ¿no? Entonces, para non perder la conversación y perdonar a los compañeros de mesa, ¿cuáles serían las políticas concretas de revitalización y de apoyo al comercio local? O comercio en Ourense ten que ser unha das súas enseñas, non, xunto ca cultura, e o vimos manifestando en todo momento. Creo que é necesario mostrar unha especial sensibilidade hacia o sector comercial, e creo que temos que apoialo non só dentro que é a área de comercio, dentro que sería a Concellería de Comercio, sino dentro de todas as áreas, tratando de formar sinerxias e formar, digamos, un conxunto, non, de maneira que sirva incluso non só para favorecer o comercio interno dirixido ao ourensán da nosa cidade, sino tamén para captar, en a medida en que captemos novos clientes, estamos favorecendo outros sectores tamén da área comercial, como a hostelería e outros establecementos, non? Por lo tanto, creo que é necesario mostrar esa sensibilidade dende todo o goberno, non dende unha única área, sino que ten que estar implicada turismo, ten que estar implicada infraestructuras, ten que estar implicada tamén cultura, nesa obtención dese produto, non? Temos que reformular e potenciar a mesa do comercio local, que esa realmente unha mesa dinámica que proponga que incluso evalúe aquelas actuacións que se están levando a cabo, propoñendo novas alternativas, e a partir de aí tamén temos que levar a cabo actuacións innovadoras. E innovadoras refírome a axudar ao comercio a desenvolver un comercio cada vez máis do século XXI, tendo en conta que hoxe en día necesitamos movernos hacia o que é un comercio inteligente, ese smart commerce, ¿no? Que a relación co cliente está a mudar, pero non só referíndome a parte online, sino que ten que haber unha mistura, e hai programas tamén por parte da Xunta que poden contar ca colaboración do Concello, tratando evidentemente de apoiar o noso comercio dende aquí. Creo que é necesario nese sentido situar o cliente como centro da estrategia do propio comercio, e para iso é importante melloras tanto na xestión do propio comercio. Estou me referindo, por exemplo, o uso de novas pantallas, de TPVs, quer decir, que proporcionen unha mellor xestión do almacén, pero tamén na relación, na propia relación. Por lo tanto, hai toda unha serie de medidas donde procuraremos apoiar dende un punto de vista de innovación, e despois hai outras medidas como un plan de revitalización do casco sur, da zona sur, que creemos que é necesario, non tanto a súa especialización, pois nunha cidade moitas veces pequena non é despois frutífero a medio prazo, pero sí tratar de favorecer a ubicación de certos negocios que puedan darlle unha vida variada dentro dese espazo, non? Por outro lado, sí que temos previsto levar a cabo un acordo ca Dirección Xeral de Comercio e máis a Axencia de Turismo, un proxecto moi interesante centrado no que é o turismo de compras, centrado tamén no que hai máis en Ourense, e máis en Ourense como centro textil, neste caso, non, como zona asociada ao que é a marca de fabricación, pero tamén o que é a existencia de comercios que durante algunha década foi símbolo do que era o comercio, o bo comercio para toda Galicia. Praza. Seguindo co tema, hai unha parte un pouco que xa quedou resposta da pregunta que tiña, pero eu queríame meter máis a fondo na innovación. Sabemos que a innovación probablemente sexa o que vai a salvar os comercios nun futuro. E con respecto a isto, dende a Praza de Abastos sí que temos plantexado moitas veces medidas que son algo innovadoras. Encontramos moitos problemas xeralmente cando chegamos ao Concello. Entón, quería saber como ten pensado ataxar ese tipo de cousas, que os funcionarios se impliquen máis neste tipo de medidas, que lle vai dar realmente para que eso funcione dunha maneira coordinada, porque moitas veces entramos en distintas áreas e costanos moito saber de quen é a competencia, como funciona unha cousa, como funciona outra.
Bueno, eu creo que estamos falando do que é o propio modelo de xestión do propio Concello, non? E moitas veces de non funcionar como illas ailladas cada unha das áreas, non? Sino precisamente o que me refería antes, tratar de involucrarse o grupo de goberno como grupo, e o día a propia palabra, non? Polo tanto, funcionar no seu conxunto, e incluso que de unha área se poida trasladar toda outra serie de inquietudes a outra área, e de maneira que se produza unha especie de feedback, de retroalimentación que dé lugar. Nos ponemos en marcha medidas derivadas ou adicadas ao que a innovación, pero tamén temos que ter moi presente o que é a propia formación do comerciante tamén. Por exemplo, artellando programas para o que é a mellora do escaparate ou a colocación de produtos ou incluso outras áreas de formación dentro do que poida demandar o propio sector, non? Nese caso, eu creo que é importante implicar a área de comercio, pero eu diría que si algo funcionou nestes últimos anos foi grazas a labor do propio funcionario. Quizás o que non houve foi directrices políticas no sentido de marcar unhas pautas de comportamento que dirixan, polo tanto moitas veces ese barco estaba a deriva, non? Pero non por parte do funcionariado. Eu creo que é necesario poñer proxectos en riba da mesa, que a mesa da que antes falábamos funcionara perfectamente, e ao propoñer proxectos, medidas, dependendo tamén de que tipo de medidas, algunhas son de outorgar unha licencia evidentemente para unha apertura ou para unha obra é unha cuestión de vontade, e iso hai que asilizar esos trámites, esos expedientes administrativos que moitas veces desmotivan tamén aquela persoa que quere montar un negocio nesta cidade. Polo tanto, estamos falando dun conxunto de circunstancias que son as que hai que traballar para procurar unha xestión moitísimo máis áxil, unha administración moitísimo máis cercana e moito máis proclive, máis receptiva ao que son as iniciativas, e a partir de aí ver que lle corresponde a cada parte. Evidentemente haberá propostas ou hai actuacións que son o que veñen derivadas do que é a propia vontade en positivo de traballar e de firmeza a hora de procurar que unha licencia se poida sustituir por un acordo previo, de maneira que unha persoa poida iniciar as obras do seu local e se vai habendo despois o comprobamento de que se está asustando a legalidade, co cal lle estás favorecendo a esa persoa ese proxecto, non? E haberá outras cuestións evidentemente que van asociadas ás disponibilidades económicas, proxectos máis macro, máis, digamos, de fondos, e en ese caso haberá que ver como podemos colaborar con outras institucións ou incluso entre todos, tendo en conta que son os grandes beneficiarios tamén o comercio, ver como podemos aportar por cada unha das partes, incluindo esa colaboración con outras institucións para poñer en marcha esos proxectos que poidan ser digamos, monetarios. Bueno, eu neste caso non falaba tanto de monetarios, porque moitas veces o que nos encontramos son problemas de proxectos que non son en realidad monetarios, como pudo ser ao longo destes anos cando pedimos un aparcamento express na zona da plaza, que é algo que xa é implantado noutras zonas, e si realmente encontrámonos con que moitas veces temos moitas dificultades neses temas. Claro, esas cuestións hai que tratar de velas, evidentemente. Se vostede me dice que depende da vontade da parte política, eu lle podo asegurar que nos trataremos de que esa vontade sea inmediata, porque algo que depende da propia persoa, non de loitas moitas veces estériles entre partes, non? Se vostede me di que para facer ese aparcamento se necesita cumprir unha serie de requisitos, que estamos situados nun espazo BIC, que hai que cumprir unha serie de cautelas, pautas, pois evidentemente moitas veces hai que actuar conforme a legalidade, e moitas veces a legalidade pode levar o seu tempo, non? Independentemente, repito, que vontade de cara o que é favorecer o comercio como un dos elementos claves do Produto Interior Bruto de Ourense, creo que temos claro calquera representante dun partido político, ou deberamos telo presente. Como aposta activa polo comercio, que opinan da idea de pôr a disposición dos emprendedores locales viveiro ou nichos para fomentar o comercio de cercanías e repoblar algunhas zonas como poden ser as galerías comerciais da cidade? Bueno, é un tema que en todo caso hai que tamén falar cos propios propietarios. Hai distintos espazos, hai espazos tamén, incluso refirmo a unha zona concreta que é dependencia de Sestur. Ainda outro día estivo aquí a conselleira e estuve se vendo, alegrome que me fagan esta pregunta, esa posibilidade. Temos a necesidade de poñer en marcha tamén un plan de revitalización do que é esa zona sur, o que antes facía referencia, e para iso hai que ter presente sempre que estamos falando de que o Concello pode ser aglutinador dunhas ideas, pero intermediario entre o que é o propietario do ben, do local, máis o que é o próximo ocupante dese local ou emprendedor ou empresa. Pensemos que o esforzo ten que ir dirixido en dous ámbitos por parte da administración. Por un lado, procurar evidentemente a posta en marcha de novos negocios e máis en
en zonas como pode ser o Casco Sur, que sería unha área magnífica para levar a cabo precisamente esos proxectos, pero en outros casos tamén para manter, porque se está dando a circunstancia que estamos perdendo emprego polos peches de locais, porque moitas veces costa mantelos. Por tanto, tamén ten que haber unha política dirixida ao mantemento, non só a apertura, sino o mantemento dos locais. Son dúas vertentes que están contempladas dentro do programa e que é necesario traballar, porque reitero que nunha cidade como a de Ourense é clave a aportación do Produto Interior Bruto, é clave que esa praza de abastos, igual que en outros centros, está funcionando tamén como un reclamo turístico, como un reclamo comercial e tamén como viveiro, porque hai en sitios que precisamente esos viveiros son precisamente postos en moitos casos en outras cidades, e falo de cidades de fora tamén de Galicia, que hai exemplos onde si se deu esas circunstancias porque nese caso a propiedade podía ser do Concello, facilitando a implantación de certo tipo de comercio a modo de viveiro empresa, viveiro comercio, non? Algúnha pregunta máis? Abrimos xa o turno de debate. Vexo que non. Álvaro? Pois, en cando estemos listos, continuaremos moi brevemente con Xesús Vázquez, porque creo que lle están a esperar en outro lado. Elecciones Municipales 2015. Cadena SER. Pois en moi pouco tempo, porque como dicimos, Xesús Vázquez terá que marchar preto das 8:20, quedanos moi poucos minutos. É momento de lanzar o guante e entrar neste período de debate. Certamente, eu penso que igual que se fai sempre cando empezamos este pequeno espazo, nesta segunda parte, gustaríame resaltar de que personalmente eu non coñecía a Jesús, no seu momento charlamos e tive o prazer de conversar con el un anaco longo, decir que comparto moitas das súas dos seus puntos de vista a nivel de candidatura. Fundamentalmente resalto a parte máis ilusionante, por meu parecer, que o apoio por a formación, o apoio por a integración desa formación dentro dun esos espacios sostibles a nivel de comercio. Creo que todos estamos de acordo en que efectivamente un comerciante formado é un comerciante sostido, e efectivamente a min pareceme que eso faino como un punto diferenciador co resto das candidaturas, non? Polo demais, a min sí me gustaría comentar ou abrir este debate volvendo outra vez sobre o tema da formación e do tema do emprendemento, non? Eu recordo nesa conversa que falábamos da importancia moitas veces de cando sai un emprendedor ben sexa da universidade ou incluso de FP, que non se ve moitas veces, vese co coñecemento, pero non se ve co coñecemento sobre a vida ou sobre o entorno necesario para poder xerar un espacio sostible, non? Que ao final é tan fundamental. Nese punto, como punto base, cal entende que pode ser a aposta, se vostede é alcalde de Ourense, xa non tanto para a parte universitaria, senón máis ben por sector dos oficios. Esta é unha consulta que eu penso que moita xente se fai nas súas casas, non? Porque é un sector que non existe xa prácticamente. Creo que todo o mundo necesita o sector de carpintería, o sector incluso de comercio tradicional. Como o ves? Ben, eu creo que é necesario neste caso entablar conversas e relacións para ter sinerxias cos propios sectores ou cas partes que están implicadas moitas veces na formación, sobre todo se estamos falando de formación regrada, non? Correcto. Así, por exemplo, temos a experiencia nestes últimos anos dos 3 centros integrados de formación profesional que disfrutan de viveiros de empresa. Estamos vendo que si ben teñen 2 anos para poder estar ali con coste cero, porque incluso se lle poñen ao que son as novas tecnoloxías totalmente gratuitas, e si están acompañados durante esos 2 anos dun titor dentro do que é a rama de FOL, a parte de empresa, e que en algúns casos constame que xa están traballando tamén con algún empresario que actúa tamén pois de apoio externo a ese rapaz ou rapaza, non? E o que si estamos vendo é que son nestos 2-3 últimos anos son xa varios os rapaces, o grupo de rapaces que montaron a súa empresa no viveiro e xa están. Esta semana pasada todavía me encontrei con un dietista, non? Un rapaz relacionado co mundo do INEF, pero tamén da nutrición, como lle preguntei como lle iba e me preguntou que está
a piques de sair do viveiro, neste caso do Centro Integrado da Farisa, podo decir claramente porque é algo oficial, claro. No? E dime, estou a punto de sair, Xesús, dese viveiro para irme xa ao meu local. E digo, pois mira, en menos dun ano. Bueno, eu creo que cando hai unha aposta e se continúa con ese apoio tamén, incluso nos meses continuos, é positivo. Está claro que o Concello, como si, non pode dar ese apoio directamente, pero si a través de outras asociacións e entidades, e para eso temos unha universidade, temos unha Consellería de Educación con os centros de formación, ou temos entidade como a que vostede pertence que poden acompañar en todo momento, ou incluso se tratamos de falar de unha persoa que monta o seu posto por poñer, porque está aquí un representante na Praza de Abasto, un pequeno negocio, porque non os que se animen, empresarios que xa están implantados, que levan moitos anos, evidentemente dentro do que é un plan estratégico da propio mercado, que poidan apoialo nesa continuidade, nese asesoramento, non? Bueno, Jesús Vázquez, moitísimas grazas por compartir estes minutos. Creo que están a agardar en Mariña Mansa, e senón van a chegar tarde. Moitísimas grazas pola súa compañía. Pido disculpas, en todo caso, e gustaríame volver a seguir con esta conversación a vez despois das eleccións e poder charlar ainda que fora de micro, non? Porque é atractivo e é interesante poder falar destos temas e sempre se aprende. Pues, con permiso, José, si sales elegido alcalde, te emplazamos a que vengas aquí al primer programa. Perfecto, pero si saio elegido alcalde ou non sabe, elegido alcalde tamén, claro, evidentemente estamos facendo a diferencia. En segundo lugar, podemos tamén manter esta conversa tamén dentro do Concello, noutros sitios, porque é fructífera, non? En todo caso, e isto alá se generase esta dinámica durante esos 4 anos, porque creo que é positivo, non? Manter este tipo de encontros. Moitísimas grazas, ata outro día. Gracias. En la cadena SER, Elecciones Municipales 2015. Segunda fase, segunda fase. Don Francisco González queda o timón das propostas. Sí, menudo embarque. Boas tardes a todos. Bueno, estábamos a falar destas iniciativas, creo que... Sí, agora máis ben era un poquinho por plantexar un punto de inicio, pero bueno, continuando na mesma liña, deixo os compañeros que cada un, pois, por orde, sin ser malos, cortémonos. Creo que ademais o comercio é un dos sectores que a unha vontade, é dicir, que seguramente haxa un sentido unánime de apoio e non xenere grandes debates ou grandes diferencias entre nós, non? No, ni entre quizás incluso entre los distintos candidatos. Sí, me refiro a eso, quero decir, efectivamente, ¿no? A mí se me ocurre un punto de una reflexión que le hemos transmitido a, pues, no solo a Jesús, también a José Ángel Barquero, a todos los que se han presentado, que dadas las circunstancias y dada la situación de Ourense, como estamos a todos los niveles, a nivel económico, a nivel demográfico, etcétera, etcétera, hombre, echamos en falta que no haya un plan estructural, un plan sobre todo de los grandes partidos, porque son los que al final marcan la diferencia, de aquí a 15, 20 años. Yo creo que sería el gran reto postelectoral, es decir, o sea, apartarse un poco, olvidarse un poco de estas disputas electorales, pensar en el bien común de la ciudad, ir todos de la mano y lo que decía antes Jesús, pues crear ese tipo de sinergias, bueno, pues que se hiciesen realidad. Pues posiblemente tengas mucha razón. Yo creo que eso que tú dices se está planteando en alguna medida, por ejemplo, con el termalismo, se habla de un plan termal o de un plan estratégico termal. Y está bien, y yo creo que es importante y es necesario, porque es un recurso propio y exclusivo que tenemos nosotros. Es decir, que no todo el mundo tiene una bolsa de agua termal en su territorio como tenemos nosotros, pero es verdad también que nosotros tenemos una estructura comercial histórica, una tradición comercial histórica. Ourense siempre fue una ciudad conocida por su comercio tradicional o por su comercio local.
Yo además, mi familia pues siempre ha estado vinculada al mundo del comercio y de hecho una de mis hijas pues es una joven emprendedora y algo he vivido recientemente este tema y posiblemente deberíamos pensar en ese sentido, en un plan estratégico del comercio, de cómo orientar el comercio, cómo defender el comercio, claro, cómo proteger nuestro comercio, porque al final el comercio local es el que nos estructura la sociedad, porque es el que le da vida a nuestras ciudades, a nuestras calles, a nuestros locales comerciales, el que genera empleo, el que los beneficios revierten en la propia ciudad, se quedan aquí y por lo tanto es un elemento estratégico y transversal. Hay un elemento un punto que se habló antes con Jesús, que es el tema de la transversalidad, es decir, sobre el comercio no solo actúa en teoría la concejalía de comercio, si existe una concejalía específica de comercio, es que la concejalía de cultura actúa sobre el comercio, es que la concejalía de infraestructuras actúa sobre el comercio, es que el plan general de ordenación urbana actúa sobre el comercio o interviene sobre el comercio. Por lo tanto, tenemos que entenderlo en esa globalidad. Y creo que sí, creo que no sería difícil, fuera de la lucha partidaria, de una campaña electoral, que sabemos que siempre las cosas se sacan un poco de su contexto y por desgracia inevitablemente, pero yo creo que la gran mayoría de los grupos políticos que van a estar representados en la corporación, en la futura corporación, estaríamos de acuerdo en sentar las bases y en sentarnos a negociar sobre un plan de comercio, y es muy importante no hacer un plan de comercio para mañana o para dentro de un año o para dentro de 2 años, sino un plan de comercio a medio y largo plazo, porque necesita esa estabilidad y necesita esa seguridad. Estoy totalmente de acuerdo. Yo, estando de acuerdo con esta afirmación y viendo que se puede llegar a un gran pacto de comercio, que sería una cosa muy importante, yo me voy un poco... Yo te digo una cosa, los que gobiernan y aspiramos a gobernar somos los primeros siempre que queremos tener un pacto de este tipo, porque siempre favorece la gobernabilidad y el desarrollo de las evidentemente, ciudades. Y saca a la ciudad de muchos problemas muchas veces. Sí. Pero yo me centraría más quizás a lo mejor también en las cosas pequeñas a corto plazo. Sí, claro. Necesitamos en el comercio que muchas veces lo que hemos comentado aquí, que si se te funde una bombilla, pues eso tenga una sensibilidad especial cuando hay un comercio, porque muchas veces de eso depende que le pare una persona o no, que la empresa de limpieza a lo mejor en unas determinadas fechas se centre más en unas cosas. Entonces, un plan de comercio a 15 años yo lo veo perfecto, lo veo necesario, pero quizás también no hay que olvidarse de esas pequeñas cosas que después a la hora de la verdad es lo que más quema seguramente a la gente. Sí, pero no son incompatibles, es decir, son cuestiones que son complementarias, es decir, al mismo tiempo que nos podemos plantear una estrategia a medio o largo plazo, evidentemente también tenemos que no podemos abandonar el día a día tenemos que vivirlo todos los días, entonces efectivamente tenemos que ser eficientes y eficaces en resolver esos problemas. No quiero entrar en polémicas, pero no puede pasar lo que pasó este año en las Navidades. No puede llegar el día 20 y tantos de diciembre y que la iluminación de las fiestas no puede estar. Si el ayuntamiento no debe estar, es decir, si es un elemento de dinamización del comercio, yo creo que los comerciantes, si lo reconocen, bueno, pues son cosas que debemos evitar. Lo que tú dices, el tema de la recogida de basuras, pues a lo mejor hay zonas donde hay que ser más sensibles. El tema de los contenedores subterráneos, tenemos que resolver ese tema de una vez, no puede estar así, pero yo creo que eso es de sentido común y en ese sentido pues yo creo que estamos todos de acuerdo. Luego hay una serie de medidas y de ayudas y de apuestas que se pueden presentar, como son en estos momentos hay algunas líneas de ayudas pues para el desarrollo de páginas web, para la venta a través de Internet, del propio comercio local. Bueno, pues yo creo que ese tipo de ayudas son positivas y son interesantes, porque al final te actualizan también y te obligan como comerciante a estar actualizado y a estar en una situación de competitividad, ¿no? Bueno, despedimos en este momento a Xosé González, que tamén ten outros asuntos que lle agardan en Ourense, e moitas grazas. Para nada, vou a un sitio coñecido que é o Centro Cultural Carlos Barcárcel. Ali será ben recibido. Eso espero. Boa tarde, ata logo. Rica logo. Pois continuando con esas propostas de innovación comercial, Lucía Moreda. Sí, eu quería falar un pouco do transporte metropolitano, porque sí que é certo que falamos de revitalizar según que zonas, sí. Pero bueno, o que tamén poderíamos pensar é no comercio como unidade.
Quero dicir, estaba en revitalizar barrios, que non todo o comercio se centre no centro da cidade, pero penso que o transporte metropolitano sería solidario e formaría pois un comercio máis unificado. Por suposto, o transporte metropolitano é unha das grandes eivas deste concello, porque aquí somos 108.000 habitantes, pero con a área de influencia da cidade de Ourense, pois posiblemente andaríamos polos 130 ou 140.000 habitantes. Creo que son moitas máis as vantaxes que ten para a cidade o transporte metropolitano que as dificultades que xenera. Non podemos negarnos que efectivamente o incorporar un transporte metropolitano, é dicir, a chegada de un determinado número de autobuses a maiores, pois incrementa o tráfico e, polo tanto, pode incrementar as dificultades de tráfico. Pero, dito isto, nós somos firmes partidarios do transporte metropolitano. É unha das propostas máis importantes do programa do Partido Popular para este mandato, porque creo que, ademais é porque tamén é certo que é unha demanda unánime dos concellos da periferia, non? E creo que un dos grandes beneficiarios, habería dous beneficiarios, primeiro os veciños da contorna, porque se tería un acceso primeiro bastante rápido, é dicir, con horarios flexibles e non como teñen agora, que é moito máis complicado. Eu, por exemplo, que viaxo habitualmente a Moeiro, bueno, pois a Moeiro ten unha certa ventaxa porque te leva hasta Cabeán, que ali poden te recoller, pero en outros concellos non. En ese sentido, unha demanda unánime, e un dos grandes beneficiados evidentemente sería o comercio, porque tería unha población posible moito maior. E o señor que ven dende Amoeiro ou desde Pereiro de Aguiar ou de San Cibrao das Viñas a Ourense, ao mellor pois a facer unha xestión, eu que sei, na Seguridade Social ou unha Consellería de Sanidade, pois ao mesmo tempo pode entrar nun comercio e mercar calquera cousa que vai a levar despois á súa casa, ou porque é o cumpleanos ou o aniversario, ou porque ten un neto e acordouselle de levar unha cousa. Creo que é moi importante, creo que é moi interesante. É difícil de comprender que a estas alturas unha cidade como Ourense non teña artellado un transporte metropolitano. Don Alberto, don Luis, algunha observación ao respecto? Bueno, neste tema a postura da plaza foi clara nestes todos os tempos, intercambiadores na cidade. Foi unha das grandes perdas que tuvo a Praza de Abastos cando se retiraron a parada de Ampián, ali de Dr. Fleming. Foi quizás o maior golpe que sufriu a praza nestes últimos anos. E despois, para un pouco rematar, pedirlle unha cousa. Eu creo que nestes 4 anos que quedan por diante, saia quen saia, o Concello ten que ser un pouco revolucionario, ten que tirar do comercio, ten que ser innovador nese tema. Facer esta petición, que non teñan medo. Bueno, eu, como se di por aí, agradezo moito que me faga esa pregunta. Podía decir, vamos, eu veño do mundo da xestión cultural. Na xestión cultural ese é un elemento esencial. A cultura evoluciona moitas veces moito máis rápido que a sociedade. Por eso, ás veces, digamos que a sociedade en xeral lle costa entender algunhas expresións artísticas ou unhas manifestacións artísticas. Perdona que te interrumpa, pero precisamente todo este tipo de iniciativas culturales redundan al 100% en el desarrollo del comercio. Sí. Por eso quiero decir que para os que venimos de ese mundo, para nosotros es una apuesta personal. Es decir, por ejemplo, yo en el Centro Cultural de la Diputación, para mí hubiera sido mucho más fácil apostar por por pintura mucho más tradicional, a apostar por el arte contemporáneo. Pero en el siglo XXI no podemos apostar, pues no sé, por una pintura de hace 50, 60, 80 años, que a lo mejor es más popular, pero tenemos que implicar a la sociedad y también ejercer una cierta labor educativa, una cierta labor formativa. Pues todo lo que es arriesgar es bueno. Naturalmente que redunda en beneficio del comercio y en beneficio de la sociedad. Yo hace una semana estuvo aquí visitando una exposición la presidenta y la vicepresidenta del Salón de Otoño de París. Bueno, pues esas señoras se cogieron un avión, se vinieron. Es verdad que eran amigas de la escultora que está aquí, pero se cogieron un avión, se vinieron aquí, comieron aquí, luego, pues posiblemente al día siguiente pues irían a otro sitio de Galicia, pero genera una actividad. Y es verdad que tenemos que salir. No, y que se me entienda, yo no estoy en contra de lo tradicional, pero tenemos que hacer más cosas que lo tradicional. Es decir, tenemos que salir de ahí. Lo que es tradicional está bien y podemos conservarlo, pero no podemos negarle la ayuda y el apoyo a todo lo que sea alternativo, porque al final estamos en el momento que estamos, ¿no? Yo solo quería hacerte una pregunta ahora. Dime. Al hilo de lo que estás comentando, supongo que el ICC Week de esta semana, o sea, de este año,
la Semana de Industrias Culturales que tuvisteis en la Diputación, que organizó la Diputación. El ICC Week, sí. Tendrá continuación. Bueno, el presidente de la Diputación ya lo anunció, ya dijo públicamente que iba a tener continuidad y que desde luego el próximo año habría la segunda edición. Bien, perfecto. Ya lo anunció públicamente, por lo tanto no voy yo a enmendarle la palabra. No. Bien, sí, desde luego está comprometida a la segunda edición de la ICC Week. Porque todo este tipo de iniciativas, sí, que según se van desarrollando, pues, y por ejemplo, iniciativas como las que tenemos con el CCA, la primera es Opinar, ya apuntaron 50 tiendas, la segunda fueron 70, esta última fueron 80. Ha sido un éxito, efectivamente. Pero el Couto lo tuvieron esta semana pasada y también ha sido un éxito. Yo creo que lo que funciona es bueno que se siga desarrollando, aunque sean otros barrios. Todas estas actividades que puedan venir de la mano de la Administración, porque a lo mejor a los privados se nos queda grande y se nos viene, es mucho más complicado, sí que redunda, porque redunda en el comercio, redunda en la hostelería, redunda en beneficio de la ciudad. Y además, ya no solo eso, se posiciona en unos sectores un poco de los que Orense nunca ha estado en ese ámbito, ¿no? Porque tenemos, yo creo que del Padornero para afuera tiene un concepto nuestro un poco como de caverna y tal. Bueno, pues sí que nos sitúan a lo mejor en ese lado de la modernidad que tanto necesitamos. Yo creo que hay dos cosas. En algunas la administración puede ser la promotora, la impulsora, pero no siempre. Quiero decir, en otras la administración lo que tiene es que estar ayudando, y si hay ideas buenas por parte vuestra, por parte de otros colectivos, lo que tiene es que poner los medios y facilitar que esas propuestas salgan adelante. A mí el otro día me presentaban una propuesta de algo que aquí no se ha hecho nunca y que funciona en otros sitios, que es un certamen de música contemporánea. Bueno, la música contemporánea no es conocida, no es muy conocida. Pues por eso habrá que, en un momento, empezar a ayudarla, para que se convierta en algo que no hay en todas partes. Es decir, si es algo que tiene solo aquí, va a tener un plus sobre lo que hay, porque un festival de gaitas lo puede haber en todas partes. Bien, pues es bueno mantenerlo, pero hacer cosas diferentes, pues también es bueno hacerlo. Arriesgar y probar, y si funciona, magnífico. Y si no funciona, probar otras cosas. El que no se equivoque es porque no ha hecho cosas. Y en ese sentido yo creo que ahí vamos a hacer una apuesta importante, ¿no? Pois moitísimas grazas, don Francisco González, por facernos compañía durante esta tarde. Vostede e Xesús, e a mellor das sortes para o próximo domingo. Muchas gracias, graciñas a todos. Lucía Moreda, moitísimas grazas. Gracias a vos. Don Alberto González, moitísimas grazas. Gracias a vos. Don Luis Rivera, moitísimas grazas. Sí. E aos nosos ointes por facernos compañía durante esta tarde. Lembre que mañá, último día de campaña, recibiremos a José Ángel Vázquez Barquero nestes especiais da Ventana de Ourense co Polígono Virtual de Galicia. Moitísimas grazas pola súa compañía. Deica logo.